creo que toca o tengo de falar certo balance, sobre todo porque acaban de rendir contas respecto da xestión do Sareb, e sobre todo porque despois de consumarse unha grande estafa do noso país, como foi a venda de Nova Galicia Banco por un prezo módico de 1.000 millóns de euros, cando temos investido con recursos públicos máis de 9.000 millóns de euros, pois efectivamente sería bo que fixéramos balance e que cando menos que fixéramos ao Sareb que poña a disposición das persoas que se están quedando sin casa un recurso humano fundamental, como insisto, é ter un teito no que poder vivir. E falando de balance, eu creo que sería convinte saber que o Sareb, porque ilustra, non? Moitas das cuestións seguramente que defendemos aquí, como en este caso, no primeiro dos puntos, que se traspasen as vivendas procedentes de Nova Galicia Banco e que se sean suxeitas a través da Xunta de Galicia pois, con simplemente un procedimento de alugueiro social para que as persoas víctimas desta crise que é unha estafa podan ter un teito. Ben, pois o Sareb está constituído, como ustedes saben, polo 45% polo Estado, é dicir, o FROB e noso, pero a parte restante, que é moi interesante sabelo, está novamente composta destes sinvergüenzas que foron os causantes da estafa na que estamos a vivir. Particularmente, o Santander, o Banco Santander, ten unha porcentaxe de máis do 17%, CaixaBank máis do 12%, Sabadell o 6,9%, o Banco Popular o 5,9%. E efectivamente, como dixo o señor Antonio Carrascosa, o director xeral do FROB, efectivamente, como nos respondeu en diversas ocasións, non estamos diante dun organismo que atenda necesidades sociais. É evidente, porque a maioría deste capital volve a estar nos causantes desta crise, nos causantes desta grande estafa. E este é o grave problema, no que dixo o señor Antonio Carrascosa. O problema é que non seña o que lle pedía a esquerda. A esquerda lle pedía que configuráramos justamente isto nun banco social, non nun banco malo. Todos os bancos son malos, seguramente, pero este é especialmente malo, sobre todo para as víctimas da crise. Por tanto, o correcto, e aí ten razón o señor Carrascosa, o correcto ou o problema é que a Sareb non atende necesidades sociais, atende intereses claramente especulativos, como están a facer agora esa parte privada que xestiona e dirixe a Sareb, que está moi interesada efectivamente en seguir especulando con as propiedades, con as vivendas que foron arrebatadas das persoas víctimas da crise. E efectivamente, como estamos sinalando, queremos, toca facer balance, non? E toca facer balance porque a xestión da propia Sareb é terriblemente negativa no que atinxe as perdas que ten. Como saben vostedes, KPMG, esa magna consultora da que presumía tanto o señor Feijóo, tamén sostiña unhas previsións para Sareb que, dende logo, foron multiplicadas por 5, neste caso negativamente, na xestión das perdas da Sareb. É dicir, que teñen a previsión que tiña KPMG era justamente pois, de situarnos nun nivel, non, de negocio que, dende logo, non se cumpliu. E o certo verdade é que a Sareb ten, en este exercicio que avaliamos, unhas perdas de 261 millóns de euros, tendo en conta, ademais, que houve un ingreso de 259 millóns de euros en provisos. Por tanto, realmente, están xestionando radicalmente mal o que este grande negocio, suculento negocio, que están acollendo con rapidez os propios bancos. Eu quero dar as cifras, non? Do que está pasando en o noso país dende que se publican as estatísticas do Consello Xeral do Poder Xudicial, e é que no conxunto do Estado levamos 6.189 desafiuzamentos no global do Estado, pero en Galicia levamos 2.404 desaloxos, 128 lanzamentos ao día, e a razón, non? Particularmente no caso galego, de 7 desaloxos diarios. É dicir que 7 familias, ou 7 familias monoparentais, todos os días se quedan sin casa, se quedan sin teito. E mesmo como están a defender as plataformas
antidesafizamentos, pois efectivamente hai un repunte nesta lacra social que son a expulsión das vivendas ben seña porque non poden pagar as rendas hipotecarias ou ben seña porque non poden pagar as rendas de aluguer. Por tanto, exixiría a sensatez ou casi a humanidade que, dende logo, intercederamos diante desta Sareb que, insisto, o 45% da mesma sigue sendo pública, siguen a facer negocios con esas vivendas arrebatadas das mans víctimas da crise e están deixando na rúa a milleiros de persoas como estamos vendo. E ademais con unha política por parte do Partido Popular absolutamente fracasada. Nesta Cámara se ten advertido de que houve un ofrecemento no ano 2012 de dispor de 500 vivendas en réxime de aluguer. E mesmo creo que de maneira pouco atinada se ten presumido, mesmo hai titulares de algún medio da dereita, de prensa, pois que presume de que realmente tan só se ocuparon 27 desas vivendas que se ofreceron. Cando, insisto, ese medio presume como sinalando que as cousas están facendo moi ben por parte do goberno do Partido Popular. Nos creemos exactamente todo o contrario. Isto é o nivel, a indicación de que realmente o Partido Popular o está facendo redomadamente mal, porque tendo as víctimas ou a razón de xente de lanzamentos diarios, perdas de vivendas, non se pode explicar como vostedes, dende logo, non se moven rapidamente para que esas 500 vivendas cheguen ou cumplan co seu cometido. É certo que hai complicacións, algunha delas, no que atinxe aos niveis de renda que vostedes exixen, pero o certo e verdade, insisto, é que os datos son dramáticos tamén no noso país. Por tanto, o que coidaríamos que nos tocaría sería exixir ou negociar con a Sareb, insistindo en que o 45% é pública, de que nos dispoñan as vivendas en réxime de aluguer para dar cometido cumprimento a ese dereito fundamental como é termos dereito a unha vivenda digna. Tamén que conveniemos coa Sareb para que nos cedan esas vivendas e poder practicar vivenda de alugueiro con debido contido no noso país. E tamén un dato importante, e é que nos dean os datos territorializados da propia Sareb. Calquera que acceda hoxe á página web da Sareb poderá comprobar cousas bastante sorprendentes. A primeira delas, que non fala de inmobles, fala directamente de solos, é dicir, fala directamente de especulación. A Sareb está directamente especulando co solo arrebatado das persoas víctimas da crise. Pero que ademais, certamente, nos queremos poñer en cuestión o propio papel que está a xogar a Sareb, porque queremos aproveitar esta oportunidade para lembrar que o Partido Popular, no Goberno Central, pediulle a Sareb, que aí, dende logo, temos máis que discrepancias, pediulle a Sareb que emitira ese informe que foi o aval para recurrir diante do Constitucional a Lei Antidesafizamentos de Andalucía. Nos nos preguntamos, quen é a Sareb para emitir ese informe? Realmente, lle estamos pedindo, non, ao zorro que se poña a cuidar das galiñas, porque por eso iniciei a miña intervención recordando quenes son os que compoñen a Sareb. 45% o FROP e o resto, eses magnates, esas élites económicas que tanto e tan ben defende o Partido Popular. Por eso, a verdade, dende logo, non compartimos este grande negocio, malo, por certo, porque aí están as cifras da nefasta xestión da Sareb, malo que está a practicar o Partido Popular e que está consentindo o goberno da Xunta de Galicia, consentindo ademais que haxa, insisto, centos e centos de familias que aínda no día de hoxe se queden sin vivenda. Por tanto, eu pido o voto a favor destes tres puntos e mesmo tamén o terceiro deles, é dicir, que teñamos datos reais do que temos no noso país. Xa digo, é interesante poder ver cales son os activos que se están ofertando no día de hoxe na página web da Sareb do conxunto do noso país. Nada máis e moitas gracias.